quero reivindicar unha vez máis a poesía que se fai para os nenos e as nenas. Aínda que teña outro tipo de libros para adultos, para docentes, a miña paixón é a poesía chamada infantil, relativamente. Vou comezar cun libro que se chama As palabras están a mirarse arredor da mesa, de cuarto de inverno. 3 poemas que falan do feito poético. Ten memoria o pobo, porque hai poetas que tatúan con versos as realidades que nunca foron. E porque as tatuaxes, rimadas ou non, van deixando nos vidros das ventás os sentimentos colectivos de seres que viven e loitan a través delas. Tatuaxes, lembranzas de pasos dados na voz dos poetas. Dicía Carlos Edmundo de Orí nun verso: odio las flores de trapo. E naceu este poema. Na estancia de po dourado escoitábanse berros mergullados nas follas de papel tantas veces frecuentadas pola man tremente do poeta. Alguén quixo ulir as flores que sorrían irónicas entre os versos nacidos na encrucillada. As flores non ulían, eran flores de trapo. E o último poema deste poemario di así: nótase no poema que reenxen os versos, comprende o poeta que pesan as dúbidas dos himnos e que as capas invisibles do aire afogan a tenrura. Dóelle ao poeta que medren as distancias entre as palabras e as imaxes, entre a miseria e a luz, entre a memoria e a mentira. A ferruxe cobre a folla do papel, o poeta cala. Cambiando totalmente de ton, un libro para primeiras idades baseado na literatura popular e que realmente funciona moi ben entre os nenos. Canta, Miña Rula canta, editado por Galaxia. 5 pitiños casi amarelos tivo a galiña cando naceron. Un tiña rayas, outro uns lunares, e os 3 que quedan eran impares. E xa maiores un foi ciclista, outro mariño, e os outros 3, vos alpinistas. Que 5 pitos tivo a galiña, mais ninguén quixo coidar as viñas nin ser artista. Esa parrula puxo 2 ovos, un é ben feo, outro ben novo. Un é moi frío, outro é vermello, un é cadrado, outro de xeo. Estes 2 ovos da parruliña sonche ben raros nesta terriña. Seguindo un pouco con esta liña da antoloxía da miña poesía en galego Un rato dixolle a lúa, editado por Edicións Xerais, algúns dos poemas que poden, ou que a min me interesa, que estean presentes nesta lectura. Escribe na area a pomba de mel, palabras xeitosas cun fino pincel. Escribe carrizo, mencer, carabel, luceiro, aloumiño, calor, chuchamel. Escribe na area a pomba de mel, palabras graciosas, velidas, que ven. Este poema, que comeza con Non hai follas verdes, foi posto en música por Paco Ibáñez, está sendo cantado por todos os lugares onde Paco Ibáñez canta, e faino en galego, o cal é un orgullo para min e para a nosa lingua. Non hai follas verdes nin perlas no mar, area nas praias, nin ondas de sal. Xa non funga o vento ni voa o pardal, as flores non medran nin quenta o verán. As árbores perden as polas en máis, e nos amenceres o sol non está. As nubes no ceo están a falar e a lúa na noite
non quere alumar. Que ocorre na terra? Que ocorre, rapaz? Se son pesadelos, eu quero espertar. Que ocorre na terra? Que ocorre, rapaz? Se son pesadelos, eu quero espertar. E pasamos a un poema que naceu a partir dunha agresión a un pobo chamada esa agresión guerra preventiva. É unha lembranza especial para Alice Main, o neno iraquí a quen a crueldade esnaquizou os seus soños. Choven balas, seres berran, arden vilas, queiman leiras, caen nenos, chora a terra, xeme o pobo, pingas negras, cicatrices, dor vermella, destrucción, chuvia cega, berros tristes, dor marela, choven balas e miseria, noite fría, tristes guerras, nace o medo, chora a terra. Baseada en dous versos de Bob Dylan, Footprints Running Across the Silver Sand, este poema que fala de inmigrantes, de xente que busca a vida noutro sitio e que reciben demasiados paus. Na area de prata había pisadas e corpos dos homes de exhaustas olladas. Cheos de ilusións, vilmente coutadas, apoian na beira as ansias molladas. A costa esperanza, a praia aluzada, que tristes mentiras as vidas soñadas, envoltos en mantas, uns homes sen nada, senten nos seus osos arelas rachadas. Deixando esta antoloxía, vou ler uns poemas de Poemar o Mar. Este foi o libro que me proporcionou unha das máis grandes alegrías na miña vida literaria, como é acadar en poesía, con poesía e en galego, o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil. O mar anda murcho, e teme dicir que o lixo dos homes o quere ferir, e chora por dentro, e cala por fora, esconde o silencio nos ollos da aurora, remove o salitre e deixa nas ondas mensaxes secretas con verbas redondas. O mar anda murcho, ten moitas feridas, os peixes afogan, salvémoslle a vida. Nun armario podense guardar moitísimas cousas. Eu gardo no meu armario diversas clases de mares, uns con ondas amarelas ou sen elas, quen o sabe, ou con illas como a estrelas, queres velas? E tamén mares de bronce onde soan badaladas sempre polas madrugadas. E teño mares de plumas que non coñecen as brumas, mares que son de auga e mel con barquiños de papel, e mares de tinta verde nos que o sol neles se perde. Eu gardo no meu armario mares cheos de piratas, mares de veludo e seda que non se atopan nos mapas. A partir dun verso de José Antonio Labordeta, quiero llegar al mar para salvarme, naceu este poema. Quero chegar ao mar se está fuxindo para abrazalo. Quero chegar ao mar e que non fuxa para agarralo. Quero chegar ao mar se está dormindo para arrolalo. Quero chegar ao mar se está chorando para alegralo. Quero chegar ao mar se está celoso para bicalo. Quero chegar ao mar se está berrando para calmalo. Quero chegar ao mar se está perdido para inventalo. Quero chegar ao mar se está volvendo para gardalo. Quero chegar ao mar se está perdido. Quero chegar ao mar para inventalo. Quero chegar ao mar se está volvendo. Quero chegar ao mar para gardalo.
para rematar con este libro, o mar ten soños. O mar ten soños de luz e sal, de noites limpas e de cristal. Ai, como aluma a pel do mar, pel de salitre, pel de coral. Soños de pombas que soña o mar, soños de praias sen debuxar, soños de muros sen calear, soños de sombras sen alvear, soños de barcas na preamar e de piratas sen unha man. O mar ten soños de sol e cal, e bo que esperte do seu soñar. E para rematar os dous poemas que leo sempre, que tiven a sorte de ler en galego, ademais, no Festival Internacional de Poesía de Medellín, diante de un montón, achea, un mundo de persoas, estes dous poemas dun dos libros máis queridos por min, como é Na fogueira dos versos, sobre un par de versos de Luz Pozo Garza que eu lía nunha ocasión. Eu lía: hai unha voz sen verbas a que todos ouvimos no silencio. E a partir de aí naceu este poema. Voz sen verbas, silencio. Mar sen auga, deserto. Sol sen raios, misterio. Luz sen brillo, coitelo. Man sen man, un berro. Dor sen laios, o tempo. Eu sentí inferno. E remato cunha reivindicación do valor das palabras, que ninguén permita que nos las rouben. Dous versos de Bernardino Graña leváronme a este poema. O vento levou follas e palabras, levou rumor e ruído. E de aquí saiu o meu poema, que di así: que as tralla de novo que quero berralas, que quero dicilas ben forte as palabras. Levounas o vento a cambio de nada, deixoume unhas follas, rumores, borralla, palabras fermosas, palabras gastadas, palabras, no vento zoaban.